tal? Moi boas noites a todos e a todas. Tempo para convivir, no pensando en ti. Hoxe estará connosco a investigadora galega Alicia Bruzos, que nos vai falar dun estudo realizado no CIMUS da Universidade de Santiago que desvelou que o cancro se contagia en algúns animais, neste caso en ameixas. Tamén falaremos de delitos informáticos con motivo da presentación en Ourense dos equipos de prevención e resposta en materia de ciberdelincuencia e saberemos dun estudo realizado no campus de Ourense da Universidade de Vigo, coordinado polo profesor Manuel Isorna, sobre a utilización dos videoxogos polos adolescentes. Comezamos. Benvidos. Convivir, no pensando en ti. Hoxe abrimos o programa falando de investigación sobre o cancro, de investigación feita en Galicia, no CIMUS da Universidade de Santiago, polo grupo Xenomas e Enfermidade que lidera o recente Premio Nacional de Investigación, José Tubío. Este grupo acaba de publicar un estudo sobre un cancro contagioso que afecta a unha ameixa. Esta investigación, ademais de aportar datos sobre a transmisibilidade do cancro, pois pode tamén abrir novas vías para o estudo da metástase. Alicia Bruzos é investigadora do CIMUS, é unha das responsables da investigación. Moi boas noites, Alicia. Boas noites. Bueno, investigadora do CIMUS, pero xa, digamos, con outra parada en Londres, porque a actividade continúa, non? Efectivamente, agora actualmente traballo na Universidade de Londres, na University College of London, pero bueno, sigo colaborando e facendo algunhas investigacións para o meu grupo anterior no CIMUS, como comentabas. Bueno, comparte entón actividades, segue vinculada ao CIMUS, pero xa co seu novo traballo en Inglaterra. Non sei, Alicia, se hai moitas diferenzas no xeito de traballar nun sitio ou noutro, nos diferentes países, no día a día. Bueno, quitando o cambio horario, que para as reunións volveme tola, porque nunca sei a que hora teño as reunións, xa que algunhas están en España e outras están aquí, quitando iso, a hora de verdade, máis ou menos, traballase da mesma maneira, o sea, a ciencia é a mesma. A diferencia é que aquí hai cartos. Con cartos podes facer moito máis e ser máis eficiente, pero a ciencia que facemos é a mesma. Por iso supoño que é polo que me contrataron, ao fin e ao cabo fais o mesmo. Pero os cartos é unha diferencia importante, non? Sí, por desgracia sí. De feito, eu, bueno, cando me metín en ciencia, cando acabei a carreira, non me imaginaba traballando fora. E cando estaba a piques de rematar a tese, xa me din conta de que ou te marchas ou é difícil que poidas facer ciencia de alto nivel, porque hai moi poucos grupos que estean ben financiados en España. Por sorte, o grupo de José Tubío non é un deles. El ten bastante financiación e por iso podemos facer investigacións tan importantes nos últimos anos. Claro que sí, de feito, pois entón, polo que nos está dicindo, ten aínda máis mérito, non? O que se está facendo neste grupo. Por certo, parabéns pola parte que lle toca nese Premio Nacional de Investigación sobre o Cancro, que o profesor Tubío dixo que sería imposible sen vostedes, sen o seu equipo. Bueno, porque sí, porque ao final a investigación é parte, normalmente fais en equipo, pero o mérito é dele, quero dicir, el chegou aí cos seus méritos e co seu currículum. De feito, el tamén estivo traballando en Inglaterra, así que quen sabe as voltas que dá a vida. Bueno, falaremos de contado desa investigación tan interesante que se coñecía estes días, pero que non podo evitar dicirlle que me parece, Alicia, un pouco triste o que nos acaba de decir, non? Que cando decidiu dedicarse á investigación decatouse de que tería que facelo fora de España, fora de Galicia. A ver, eu non vou negar que eu espero voltar a Galiza nun futuro. Non sei cando. Tampouco creo que sexa tan malo ter que sair e aprender como se fan as cousas de outra maneira, facer amigos fora que nun futuro poden ser colaboradores, así fanse equipos internacionais de investigación. Pero sí, é triste ter que marchar simplemente porque non hai traballo na túa terra. Claro. E actualmente é bastante difícil conseguir un posto de investigación en Galiza unha vez acabas a tese. Claro, porque marchar é estupendo, non? Ninguén nega pois que é moi interesante polo que vostede nos está dicindo, pero claro, cando
cando se marcha por obriga ou cando non se pode volver, aí empeza o problema, non? Claro, a ver se hai sorte nos próximos anos os gobernos, tanto nacional como regional e incluso europeo, a ver se animan a invertir máis en ciencia, que creo que nestes últimos 2 anos, con todo o que pasou coa COVID, se demostrou que a ciencia é importante, que invertir en ciencia é importante, pois esperemos que cambie a situación e que podamos voltar a España ou a Galiza, os que queiramos, porque non necesariamente todo o mundo quere, pero polo menos que se quere, que se poida. Exactamente. Bueno, pues precisamente este estudo que acaban de publicar sobre un tipo de cancro contagioso en ameixas forma parte dun proxecto europeo, non, Alicia, no que participan varios países. Sí, efectivamente, unha starting grant que é son proxectos de 1,5 millón de euros que otorga o Consello Europeo de Investigacións, otorgallos a investigadores que se están iniciando nunha etapa inicial, ou sea, non investigadores que xa estén asentados, o cal ten todavía máis mérito. Nada, José Tubío conseguiu no 2016, como sempre dicimos os investigadores, a ciencia leva tempo, non vas ter resultados ao día seguinte e tampouco ao ano seguinte. Por iso agora, no 2022, é cando estamos empezando a publicar os resultados desta investigación que levamos 6 anos traballando con estes cancros contagiosos. Eu teño que decirlle que o primeiro que me sorprendeu foi escoitar falar de cancro contagioso, porque penso que non é algo moi coñecido, non? Que o cancro se poida contaxiar. Efectivamente, non é coñecido porque cando os patólogos ven un cancro, ti simplemente con miralo non podes saber se originou nesa especie ou nese paciente ou se originou noutra especie ou noutro paciente. Entón, este é un campo que puido aparecer grazas á xenética. Cando vas mirar no ADN ese material que di que as células son así ou asá, cando fomos mirar aí na xenética das células do cancro é cando pudemos saber, anda, este cancro efectivamente se originou no paciente, é un cancro convencional ou, voilà, este é un cancro contagioso que non se originou neste individuo. Entón, claro, é un campo moi recente. Sí que é verdade que había algúns cancros nos que se falaba que era posible que se contagiara, porque, se vía nos cans que era moi, con experimentos de transmisión que podían trasplantalo dun can a outro e cousas así, pero non había uns estudos que realmente dixeran, vale, isto é o que pasa, as células de cancro transmítense dun individuo a outro e teñen o mesmo xenoma e teñen, as mesmas características. Entón, claro, é un campo que xurdiu fai moi pouco. E concretamente nos bivalvos, nos berberechos, mexilóns, ameixas, que é o que nós estudamos, descubriuse no 2015. Que en ciencia eso é como dicir que se descubriu onte. Onte mesmo, non? Sí. Claro. Vostedes descubriron un cancro contagioso en ameixas, precisamente. Para iso creo que recolleron mostras en moitos lugares. Contenos como fixeron. Pois sí, efectivamente, descubrimos que a ameixa carneiro, que tamén se chama escupiña polo Mediterráneo, para os andaluces que nos escoiten, eles coñecen como ameixa bolo. Esta ameixa non se sabía que tiña cancro, unha especie de leucemia, este cancro que afecta ao sangue, o líquido análogo ao sangue que teñen estes animais. Sí. E descubrimos mirando na sangue destes animais que teñen unha especie de leucemia, un cancro que afecta a estas células, e puxémonos a investigar. E cando empezamos a analizar o ADN, os xenes destas células, foi cando descubrimos que sí, que efectivamente que o cancro era contagioso. Para facer isto,
como este cancro podría estar en moitos lugares porque é contagioso, é dicir, pode expandirse como fixo a COVID, non? Que empezou en China e ao final acabou o mundo inteiro coa COVID, pois co cancro contagioso pode pasar o mesmo. Entón dixemos, ok, entón temos que ver ata onde chegou este cancro. Entón, un experimento inicial que só habíamos recoleitado ameixas carneiro en Galicia, decidimos empezar a colaborar con outros países para ver se eles tamén tiñan, se nas súas ameixas tamén había cancro ou non. Entón, nada, con algúns países, os investigadores desa rexión enviáronnos mostras a Galiza e aquí analizámonos. En outros casos, como por exemplo foi Irlanda, trasladámonos físicamente, collemos un ferry, fúmonos ali co coche, con todo, nada, nunha praia, falando cos locais, por aquí hai ameixa carneiro, por aquí non hai. Falando con eles, pois recolectamos as mostras. Nada, que se pusieron a mariscar, Alicia. Sí. Dicir, que se pusieron a mariscar, non? Tamén. Básicamente, sí. E atoparon que ese cancro pasara dunha especie a outra porque, a ver, nunha ameixa afectada atoparon xenes doutra especie, non? Sí, efectivamente. Como ben ti dis, resulta que este cancro non só é contagioso, senón que ni sequera xurdiu na mesma ameixa carneiro. Xurdiu noutra especie de ameixa que se coñece como ameixa chirla. Claro, cando fomos mirar os xenes, non aparecían os do carneiro. Entón, comparamos con bases de datos que hoxe en día, como a xenética xa avanzou moito, temos bases de datos con milleiros de animais, e a ameixa que saiu foi a chirla. Entón foi cando empezamos a indagar e a facer máis análises, e descubrimos que sí, que efectivamente, que ese cancro non se originara en ameixa carneiro, senón que se orixinou en ameixa chirla. Non sabemos se é posible que se transmitira por ameixa chirla durante unha tempada ou non, pero despois, en algún momento, tivo que dar o salto a infectar ameixas carneiro e agora, polas mostras que hemos analizado, que isto non quere dicir que non o haxa, pero polas mostras que hemos analizado, nas ameixas chirla non atopamos este cancro, aínda que xurdiu nelas. E descubriron como se contaxia, quero decir, como pasa dunha especie a outra ou como se contaxia o cancro pois polo mar, que foi o que vostedes estudaron. Bueno, sempre hai que deixar algunhas preguntas sen respostar, iso é bo da ciencia para poder seguir investigando. Non fixemos todavía ese tipo de experimentos, pero xa hai unhas cantas investigacións publicadas de cancro contagioso en bivalvo que apuntan a que probablemente o que pasa é que os bivalvos viven enterrados na area, non? Pois tanto os berberechos como as ameixas viven enterrados na area. O que se acostuma a dicir é que probablemente o que pasa é que estas células se liberan ao mar, non se sabe moi ben se é porque os animais están a punto de morir ou se activamente un animal sano xa de por sí libera células. Unha vez as células están no mar, aguantan, sobreviven, que isto é bastante sorprendente, e estes animais son animais filtradores, é dicir, collen a auga e filtrana. Entón, nese proceso de filtrado en que collen a auga e a filtran, probablemente vai algunha célula de cancro que entra nese animal, pero xa non se filtra para fora, xa queda dentro do animal e empeza a metastizar, é dicir, a dividirse esa célula de cancro e acaba colonizando o individuo, é dicir, que ese individuo acaba tendo cancro. Que curiosa, verdade, que interesante. Creo que tamén hai un caso de mexillóns das costas europea e sudamericana, Alicia, non? Que, bueno, lin que se podía transportar nos barcos. Sí, claro, esa é a diferenza. Eu comentaba anteriormente que os berberechos e as ameixas viven enterradas na area, pero todos sabemos, porque todos fomos por algún día, os galegos sobre todo, todos fomos algún día polo porto, vemos os mexilóns que están nas rochas. Entón, da mesma forma que se
poñen nas rochas tamén se poñen nos cascos dos barcos. Entón, os mexilóns sí que teñen esa ventaxa de que poden viaxar moi lonxe. Entón, bueno, estudouse un cancro que resulta que está tanto en Europa como en América do Sur, que recentemente tamén se descubriu na costa de Rusia, vamos, que está espallado por todo o planeta. Claro, a hipótese que se baraxa nese caso é que probablemente os humanos, porque ao final os barcos facémolos os humanos e movémolos os humanos, somos os que causamos que se espallara tanto cancro. Mentres que o que nós estudamos, este cancro de ameixas, só atopamos na costa atlántica de Galicia, non en Portugal, nas Illas Baleares, na costa mediterránea. O cal tamén nos sorprendeu moito como é posible que un cancro de ameixa poida viaxar, ou unha ameixa que teña cancro, poida viaxar máis de 10.000 millas náuticas, Entón, bueno, empezamos a pensar, bueno, pode ser, nunca se sabe, pode ser que viaxe polas correntes mariñas, ou pode ser que nos procesos comerciais, pois algunha ameixa que nas Illas Baleares as ameixas carneiros están moi valoradas, que algunha ameixa potencialmente colectada en Galiza se levara para as Illas Baleares, se non se controlou que tiñan cancro, pois se acabou nalgúna praia, pois pode que acabáramos sendo nós tamén a causa desa transmisión, de espallar este cancro. Pero eso non o sabemos. Eso hai que seguir investigando, hai que seguir estudando. Sí, son hipótesis polo momento. Pero bueno, xa é unha alerta que deberían nos facer pensar e controlar estas cousas. Claro, porque nunca se sabe. Os cancros contagiosos poden ter consecuencia pros ecosistemas, Alicia. Estaba pensando pois en Galicia, nos bancos marisqueiros, por exemplo, non tan importantes para nós. Sí, é que ademais unha gran parte de Galiza, a actividade económica dunha gran parte da poboación depende precisamente destes recursos marisqueiros, así que é importante que non teñan enfermidades que se volvan epidémicas ou pandémicas. Non teño noción de que en Galiza estes cancros chegaran a afectar moito, pero, por exemplo, nas costas americanas de Estados Unidos, na costa este, o cancro contagioso que teñen ali as ameixas chegou a reducir enormemente a cantidade de ameixas que tiñan fai uns anos. Entón, está claro que é un risco que corremos. Por sorte, aí debo dicilo, como imos a mariscar, como dixeches antes, coñecemos moitas veces as mariscadoras que andan pola zona, falamos con elas. Podo asegurarvos que as mariscadoras son as primeiras que realmente defenden e protexen estes animais, estes ecosistemas. Aquí eu creo que non é tanto a nivel de mariscadoras, porque elas realmente miran moito polo recurso e polo ecosistema no que traballan. Ao fin e ao cabo é o seu pan do cada día, así que non queren destruílo. Se non é máis ben que eu creo que debería facerse algo a nivel legislativo que controle estes movimentos de animais que poden espallar un cancro contagioso. Claro. Pero bueno, estas cousas levan tempo, estes estudos que cada vez temos máis, temos o do cancro de mexilóns, que xa está en Europa, América Latina e Rusia, temos agora este novo estudo que acabamos de publicar de cancro de ameixas que está na costa atlántica e na costa mediterránea. Eu creo que xa está un alerta, un aviso de que teñamos cuidado e que empecemos a controlar este asunto para que non se volva un problema. Claro. Saber que hai cancros que se contaxian, pode levar a preguntarnos, Alicia, se tamén pode contaxiarse entre seres humanos. Esta é unha pregunta que se orde, non? Sí, efectivamente, non. Podemos estar tranquilos de momento, non hai estudos que digan que claramente hai un cancro contagioso similar a este que temos en
en bivalvos ou incluso que afectan a outros animais, como cans ou demonios de Tasmania. En humanos non hai casos así reportados. O que sí que hai é certos casos nos que o cancro sí que puido pasar, un cancro que se orixinou nunha persoa, puido pasar a outra, pero son casos moi reducidos, como por exemplo receptores de transplantes. Un paciente que doa todos os seus órganos, se tiña cancro e non o sabe, hai unha investigación publicada fai uns anos dun caso de que este paciente acabou dándolle cancro a 4 persoas que recibiron 4 dos seus órganos. Entón, bueno, eso ao final non deixa de ser un contagio de cancro, porque o cancro se orixinou no paciente que dou os órganos e despois os pacientes que recibiron os órganos desenrolaron ese cancro en concreto, pero de forma xeral non hai un perigo de cancro transmisible como que teñen as ameixas e os berberechos e os mexilóns. Así que podemos dormir tranquilos. Bueno, e en todo caso, estas investigacións cos bivalvos poden axudar no estudo do cancro en humanos, quero decir, porque a metástase pois non deixa de ser un contagio tamén entre órganos dun mesmo individuo, non entre individuos distintos, non? Efectivamente, vexo que fixeches os deberes. Pois sí, a metástase precisamente, que para os que teñades algún coñecido de cancro seguramente vos soa o termo, pero que tampouco, se non o sabedes, non os preocupedes, que o dicimos aquí, a metástase, ese proceso polo cal un tumor de cancro, algunha célula decide viaxar a outros órganos ou partes do corpo. De feito, nos últimos estadios dun cancro normal en humanos, nos últimos estadios o corpo xa está cheo de células de cancro por todas partes. Non está soamente nun tumor, nunha parte, nunha zona do corpo. Entón, ese proceso de metástase non o entendemos moi ben a día de hoxe. Case todos os tratamentos que temos para o cancro céntranse en evitar ese tumor inicial, en controlalo, pero teñen moi pouco énfase na metástase, porque se non a entendemos non podemos deseñar novos tratamentos ou terapias que vayan, que curen a metástase ou que intenten paliala. Entón é moi importante estudar a metástase de todos os puntos de vista que se nos poidan ocurrir, porque nunca sabes onde vai estar a resposta. Que yo digan a Gregor Mendel que seguramente cando empezou a contar aqueles chícharos, os guisantes, quen lle iba a dicir a él que iba a descubrir as leis da xenética. Entón, é moi importante estudar a metástase dende todos os puntos de vista que se nos ocorran. E un punto de vista que é bastante, que ten bastante xeito, é que se temos uns cancros que se contaxan, é dicir, que pasan dun individuo a outro, que digamos que metastizan a grande escala, se estudamos as causas que permiten, as causas genéticas que permiten que iso ocorra, despois podemos traducilo ou trasladalo a unha metástase normal, no que a célula non viaxa a outro corpo, pero sí que viaxa a outro órgano ou outra zona do corpo. Entón, isto é o que se coñece como investigación básica. Normalmente hai que facer moita investigación básica, pero unha parte dela acaba sendo os grandes descubrimentos que permiten despois facer boas terapias e deseñar avances para a humanidade. Claro. Bueno, vostede agora xa nos dicía que está facendo, digamos, o postdoutoramento, non? En Inglaterra, e segue investigando sobre o cancro, aínda que xa tamén sobre humanos, non, Alicia? Sí, efectivamente, eu din tamén un salto, non contagioso, pero un salto. Por unha tempada abandoei a metástase en berberechos e ameixas, e agora estou estudando o cancro en humanos. Estudo o melanoma, que é un cancro da pel, e sigo estudando a xenética do melanoma. Neste caso hai un porcentaxe de melanomas que se heredan, mentres que a gran maioría dos melanomas
sí que é verdade que son por exposición solar, así que a todos os que nos escoitedes, por favor, poñedevos crema solar no verán, que non queremos que teñades melanoma no futuro, así non habrá que estudar isto. Sí, efectivamente, eu estou estudando agora as causas genéticas dos melanomas que se herdan, que son unha pequeniña parte dos melanomas, pero que están moi infraestudados, porque como se asume que a causa sempre é a exposición solar, pois digamos que estes cancros, estes melanomas que se herdan, quedaron metidos no caixón durante unha tempada. Pois moitísimas grazas, Alicia Bruzos, investigadora, por facer un alto nesas investigacións e atender a nosa chamada desde aí, desde Londres, onde está traballando na actualidade. Moitísimas grazas, Alicia, seguiremos en contacto para saber dos seus traballos. Moi boas noites. Moi boas noites e grazas a vos. O pulso social no convivir da Radio Galega.